O 21 de outubro temos que decidir entre a desesperanza que representa o Partido Popular do señor Feijóo ou decidir entre a esperanza e o cambio de rumbo que representa o Bloque Nacionalista Galego. Non? Eu creo que a estas alturas está absolutamente claro que todos podemos optar por máis Feijóo, que é igual a votar por máis Rajoy, por máis Troika, pois por máis recentralización deste país, por máis desastre económico e social, ou apostar por un cambio de rumbo. Non? E o Bloque Nacionalista Galego significa ese cambio de rumbo. Nos propoñemos, dende logo, unha oposición frontal contra esta política de recortes salvaxes para seguir cebando a banca, e dende logo propoñemos avanzar no camiño de máis autogoberno, de máis soberanía, de máis capacidade de decisión para afrontar problemas que este país ten. Nos estamos seguros que o cambio de política económica e fiscal e o autogoverno, a capacidade de decisión de Galiza, van xuntos, van da man para poder resolver os problemas que temos os galegos e as galegas. Non? Polo tanto, nos estamos absolutamente convencidos de que somos moitos e moitas máis os galegos e as galegas que queremos un cambio de rumbo para este país. E como estamos absolutamente convencidos deso, o día 21 eu estou seguro de que ese cambio de rumbo se vai a producir. O partido está aberto, as eleccións non están decididas e nós seguimos insistindo en algo que nos parece absolutamente claro, porque o sabemos nós e o saben eles. A chave da derrota do Partido Popular é o ascenso electoral do Bloque Nacionalista Galego e, polo tanto, nós é o que pedimos a todos e todos os galegos e galegas que reflexionen, pensen, que voten BNG, porque estamos falando do día 21, que é unha data importante, pero temos que estar pensando no 22, no 23 e días sucesivos. Nós temos por diante unha tarefa moi importante como galegos e galegas que, volvo a decir, cambiar o rumbo e, dende logo, para facelo é necesario optar por forzas políticas que teñen claro por donde camiñar para cambiar ese rumbo que é o BNG e estar dispostos, desde logo, a dar unha longa batalla para facer verdade unha aspiración elemental, o dereito a vivir e traballar na Galiza con dignidade. Esa é a nosa aposta e para eso solicitamos o voto aos galegos e as galegas. Ai, cando era pequeno, eu non llego a contar cando eu era pequeno, non estamos en eso. Eu non sei quen anda a cabalo, nin quen toca o piano, en fin, a mí en todo caso me parece sempre legítimo, verdad, pois poder andar a cabalo. A cabalo andan moitos veciños meus que non son millonarios, non? En fin, na, mire, eu creo que a veces, en fin, cando un quere tanto presumir do que, en fin, do que, dime de que presumes e te direi o que non eres, non? Eu non sei cales foron as dificultades do señor Núñez Feijóo sendo rapaz. Eu sei das miñas, de moitos dos compañeros que estamos aquí. Eu, como digo, algunha vez nunca me cambiei de bar nin de amigos, ni nunca servín á banca ni aos grandes poderes, non? E outros poderon ter moitas dificultades, pero igual caeron do cabalo como Saulo, camiño de Damasco, e entón acabaron entregándose como está entregado o señor Feijóo ás grandes poderes, e eso é la clave, ¿no? Mire, por falar aquí neste país, aquí no Galiza se pode estar cos estafadores ou cos estafados, falando de participacións preferentes. E o señor Núñez Feijóo está cos estafadores. E o Bloque Nacionalista Galego está cos estafados. Polo tanto, menos recurrir a que fixo unha infancia e poñamos en riba da mesa que fai un no presente, ¿no? Servir aos poderes, eso que fai o señor Feijóo, centralismo, en fin, e ter como balance para este país a destrucción absoluta de todo. O señor Feijóo pode estar falando, por exemplo, da crise, pero os precios do sector lácteo non dependen da crise, dependen do desleixo deste goberno, do goberno do Partido Popular, porque a mesma crise hai aquí en Asturias ou en Francia, e os prezos do leite son moito máis altos en calquer lugar do Estado español que en Galiza, non falemos de Europa. E aí onde nos ten que demostrar que hai un goberno que está interesado por un sector primario básico para Galiza como é a produción de leite, en lugar do que el fai que abandonar ese sector. Algún lle viu algunha vez durante estes anos algunha entrevista, algo en defensa dese sector? Bueno, regreso ao pasado 2, pero o presente é que uns estamos ca xente
en fin, y con Galiza, y otros están, desde luego, con la Troika y con la banca. Y ese es el caso del señor Feijóo.